O pingüín Valentino decidiu facer o camiño. O día de partir ninguén o foi despedir. Saíu pimpante e lixeiro coa cantimplora e co sombreiro, as mans nos petos e un pano amarelo. Mais na metade do sendeiro afociñou con outeiro o camelo sempre locuaz, observou moi pertinaz. A onde vas, bo amigo, sen bordón e sen abrigo? Cubriuno cunha capa e o seguiuno cunha cataxa. Un pouco menos lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo nos ombreiros, unha capa e aferrado á caxata. Seguiu feliz e adivinou o pequeno peregrino. Bo camiño, valento. Ao subir nunha cuiña recoñeceuno Cateliña ao hipopótama amigable, díxolle con voz amable: Vas así, non hai quen o entenda. Sen bolsa e sen merenda. Deulle unha mochila das boas e unha empanada de Eiroa. Máis pesado que lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo. Nos ombreiros unha capa aferrado á caxata, cunha mochila das boas e unha empanada de Eiroas. Así seguiu firme como un piñeiro o noso pequeno romeiro. O bo camiño, Valentiño! Andaba contento e louzán cando atopou a cibra, mais por sabio que por vello veu que o mono este consello se lonxe queres chegar ante ollo e compás has de levar. Regaloulle uns de prata do tesouro dun pirata. Lixeiriño coma un louceiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo nos ombreiros, unha capa aferrado á caxata, cunha mochila das boas, unha empanada de Eiroas e compás dun pirata e un anteollo de prata. Así seguiu paseniño o pequeno peregrino. Bo camiño. Valentiño. En cada etapa da viaxe a eumentada e a equipaxe. Mesmo había unha mula para encherlle a mochila. Quime o bono levaba A guinarda lle faltaba. Maiores e pequeniños desexábanlle o peregrino. Bo camiño, Valentiño. Enriqueta, a xeneta, regaloulle unha ragueta á orangutana Basilia. As fotos da súa familia e Filipe e Marceliña, porcelana da máis fina. O noso alegre pingüiriño, cargado coma un burriño, non podía dar un paso con todos os por se acaso. Con peso ata o pescozo, tal como un tente mozo, bailou e bambeou e no chan acabou. Cos pés cara ao ceo e as costas no terreo. Pensaba o coitadiño que era a fin do seu camiño. Atopouno así, Timoteo e Xabaril, e cun sorriso traveso liberouno de tanto peso. Valentiño botou un suspiro, satisfeito e agradecido, e regaloulle ao momento todo o seu cargamento. Así marchou, lixeiro coa cantimplora e co sombreiro, as mans nos petos e un pano amarelo, directo cara ao seu destino. Bo camiño, Valentiño!